Ola a todos. En este vídeo pretendo explicar como traballa o Excel coas listas e como podemos crear as nosas listas personalizadas para utilizalas habitualmente. Vamos poñer un exemplo. Se nós queremos escribir os días da semana nunha folla de Excel, non temos máis que escribir o primeiro día e, unha vez escrito, si pulsamos o botón de enchemento que se encontra na parte inferior dereita da cela e aguantando o pulsado imos arrastrando hacia baixo, podedes ver que van aparecendo os días da semana. Ben, cando chegamos ao domingo, si soltamos o rato, automáticamente se nos enche esa lista. Ben, a que é debido isto? Porque o Excel sabe que despois do luns ven o martes, e despois ven o mércores, e o xoves, e o venres. Bueno, isto ten unha explicación, o Excel non é intelixente. Isto é debido ao seguinte. Se nós vamos a ficheiro, opcións avanzadas, e baixando por esta barra, pulsamos o botón editar listas personalizadas, veredes que se nos amosa unha ventana na que aparecen xa creadas unhas listas que veñen incluídas cando facemos a instalación de Excel, entre as cuales está a lista dos días da semana. Entonces, isto é o que fai que cando nós escribimos o luns e arrastramos esa cela, se cubran eses valores que están incluídos nesta lista que está creada aquí, vale? Bien, vamos a ver que ademais de esas listas que xa aparecen no propio Excel, nós podemos crear as nosas propias listas personalizadas da seguinte maneira. Vamos a poñer un exemplo. Imaginade que no traballo tendes habitualmente que utilizar para crear tablas pois os datos das provincias galegas. Bien, se nós intentamos cubrir, igual que cubríamos os días da semana, as provincias de Galicia, empezando pola Coruña, e pulsando o botón de enchemento, intentamos cubrir as 4, vedes que isto non se produce. Si soltamos o rato, o que se nos cubriría sería 4 veces a provincia da Coruña. A que é debido isto? A que esa lista non existe dentro das listas personalizadas que temos en Excel. Polo tanto, para poder utilizar esa lista, primeiramente temos que creala. Como? Pois volvendo a ficheiros, opcións avanzadas, baixamos, editar listas personalizadas, vale? En esta ventana, vedes que aquí a primeira das opcións é nova lista, o que nos permite crear as nosas propias listas. En este caso, pois o que faríamos sería escribir cada un dos valores das 4 provincias da seguinte maneira. Escribimos a Coruña, damos ya intro, Lugo, intro, Ourense, intro e Pontevedra. Unha vez que temos os 4 valores cubertos, simplemente pulsamos o botón de engadir e vedes que xa nos aparece esa lista personalizada nas listas existentes no noso Excel. O dar de aceptar e cerrar esta ventana, a partir de agora xa poderíamos utilizar esa lista personalizada que temos creada no Excel. Vale? As listas que nos creamos con esta opción de opcións avanzadas, editar listas personalizadas, quedan guardadas no Excel mentras que teñamos esta instalación, é dicir, que podemos utilizalas en calquera documento. Podemos cerrar este documento, abrir un documento novo e volver a utilizar a lista que temos creada sin ningún tipo de problema. Ben,
Pois iso é todo por hoxe. Espero que vos quedara un pouco máis claro o funcionamento das listas en Excel e como poder crear as vosas listas personalizadas. Nada máis por hoxe. Un saúdo e gracias.